máis importante é o Camiño Vello. Por que? Bueno, en primeiro lugar porque eu nacín a carón do Camiño Real ou Camiño Vello e, como se pode comprender facilmente, pois trae moitos recordos da miña infancia, da miña adolescencia, porque por estes camiños e por estas rúas antigas é por onde discorrían e pasaban os días da nosa vida, da miña infancia. Por aquí eu viña para ir para a escola, por exemplo. Por aquí, por estas rúas, é por onde víamos tamén para a iglesia, para ir á misa os domingos. E tamén esta rúa era moi transitada por min e por a miña familia, por meus irmáns e parte da miña familia, porque aquí cerquiña hai un pazo moi bonito que se chama Pazo de Fonteneixo, onde naceu miña nai, e tamén moitas tardes, cando non tiña escola, pois íbame a pasar as tardes a ese pazo maravilloso que me trae uns recordos impresionantes. Cando fostes concelleiro, preocupástete polo estado desta rúa? Bueno, pois francamente sí, dentro das posibilidades que tiñamos e dentro das posibilidades económicas que naquele momento tivemos, pois gracias un pouco á miña mediación e á miña intervención e tamén ao meu empuxe, pois arreglouse unha parte moi importante, para min tamén moi querida do Camiño Real. Puxoselle un adoquinado novo, transformouse nunha rúa peonil, aínda que poden transitar os coches, non se pode aparcar, puxouselle algún arboliño, adecentouse un pouco esa zona e do cual, pois, evidentemente, pois, estou moi satisfeito e moi orgulloso de ter contribuído, aunque fose mínimamente, pois, na conservación do Camiño Real, do Camiño Vello. Moitas grazas. Nada, vos.